Este grupo da Asociación Cultural e Deportiva Os Cinco Ríos do Concello do Corgo inaugurou este martes as visitas ás instalacións da produtora do Servicio de Audiovisuais no marco da cuarta tempada de Coñeza a túa provincia. Durante o seu percorrido, no que estiveron acompañados polo deputado de Formación Miguel Fernández, os membros da asociación coñeceron o traballo que desenvolve o servizo, así como o obxectivo deste programa de visitas gratuitas co que a Deputación apoia a actividade do turismo, a hostalería e o comercio local na provincia. Ademais, comprobaron como funciona unha televisión por dentro a través dunha visita didáctica que incluiu os platós e as salas de realización e son. Varias curiosidades chamaronlles especialmente a atención, como o teleprompter que leen os presentadores ou o uso do croma. Neste último caso, puideron ver como dous dos seus compañeiros facían, grazas á maxia do croma, unha viaxe pola ronda da muralla conducindo un descapotable. Ademais, outras dúas participantes na visita convertéronse por uns intres nas mulleres do tempo. A cuarta tempada deste programa da Deputación, que comezou o 26 de xuño no Mazo de Santa Comba, divídese en dúas quendas. Esta primeira, que se desenvolverá ata o 19 de xullo, e unha segunda nos meses de setembro e outubro. En total, está previsto que preto de 2.000 persoas de 80 asociacións se beneficien en 2024 destas viaxes gratuitas pola xeografía lucense.